Benvidos á Caixa Negra da Nostromo. Hoxe vos a falar de Antes de Nós e por que non me gustou, pero porque tedes que ir a vela. Antes de Nós, para min non me gustou porque escolle unha época da vida de Castelao que presenta como menos política, pese a que en dúas ocasións durante a película di que ten que ir a Lugo a unha asamblea nacionalista. Fora diso, apenas se fala de política máis alá de situacións puntuais da súa relación cos veciños e cos caciques. Importan máis os personaxes secundarios que o propio Castelao. Eu quedei con ganas de ter máis información, de ter máis escenas do canteiro que sale na película, do outro médico, do fillo de Castelao, etcétera, etcétera. Céntrase na relación coa súa muller, o cal está moi ben se non fora porque nos presenta unha relación monosilábica, pasivo-agresiva, case todo o tempo, o cal resulta bastante aburrido e cando fan ver que houbo a posibilidade de que houbera uns cornos polo medio, déixano nunha frase puntual, o cal nos deixa, pois, en moito tempo da película da xente en silencio, dando paseos e vendo cruceiros, o cal podía facer que a película se chamara As cruces na Galiza e na Bretaña. Hai máis escenas de xente rezando que de xente fodendo. Isto non é malo, pero fíxome gracia. A fotografía e as escenas son brutais. Eu dígovos que tiña ganas da posibilidade de poder parar a película no cine para quedarme mirando momentos puntuais que son super bonitos. En serio, son para parar a película, imprimilos e poñelos como cuadros na túa casa. Non só a figura de Virxinia destaca como personaxe feminino, senón cada vez que aparece unha muller, concretamente, por exemplo, a muller do canteiro, tes ganas de saber máis sobre esa muller, tes ganas de ver como actúa en máis escenas e para min, pois, houbérame gustado unha película futura sobre mulleres nos anos 20 como foi a maravillosa A Illa das Mentiras. Con todo isto, recomendo moi forte que vaiades ver a película de Antes de Nós. Por que? Porque está ben que avisades e teñades a vosa opinión, que non sexa a de Paco dicindo que non lle gustou. Porque que? Porque eu son un crítico malo e porque ao final cada un ten a súa percepción. A peli é boa. Neutralmente falando, a peli é boa. A Paco non lle gustou, pero neutralmente falando, a película é boa e merece a pena que vaiades ás salas a ver unha película sobre Castelao. Non é o Castelao que a mí me gustara, pero seguro que é un Castelao que te entretén. Así que, nada, dadelle like, suscribídevos, etcétera, etcétera, etcétera.